Renuncia ao cargo de concelleira do Grupo Municipal do Partido Popular en virtude dunha presentación de Susana Fernanda Golpe Veiga. Leo a proposta, se queres. Leo a proposta. Bueno, é que o 19 de novembro de 2019 Susana Golpe Veiga presentou un escrito no que renuncia ao cargo de concelleira. O día 20 a alcaldesa emite unha providencia na que solicita informe secretario sobre o procedimento a seguir. O mesmo día o secretario municipal emite o seu informe. De acordo coa legislación aplicable, sen ler as consideracións, indicamos que, tomar coñecemento do escrito de renuncia, comunicar este acordo á Xunta Electoral para que remita as credenciais de Eduardo Vicente Vázquez Sánchez, seguinte na lista dos que concorreron as últimas eleccións, para que poida tomar posesión do seu cargo. Ben, pois nada máis eu, no meu nome no da corporación, agradecerlle os servizos prestados durante estes meses e desexarlle o mellor no futuro en todos os aspectos da súa vida. Nada máis, non sei se alguén quere intervir. Non, pois. Gracias por esos desexos. A ela lle gustaría estar hoxe aquí, pero está en Estados Unidos, tivo un viaxe, evidentemente non pode estar, pero igualmente lle trasladaremos os vos desexos e moitas gracias. Punto seguinte.